para nós hoxe significa aumentar a calidade outra vez do noso ovo, significa pois, que estea a finca limpa e ao mesmo tempo un aforro en cereal, non? Porque si que notamos que no momento que elas pararon de ter ese campo todo para comer bichos e para comer esa erva, aumentou moitísimo a demanda de cereal. Si que é verdade que temos que gastar un poquinho máis estes meses. Mas nós tiñamos claro que non queríamos que fora unha inversión, é dicir, invertir o primeiro e despois que elas se foran... Sí.